Veño de representar a Plataforma Proserso. A Plataforma Proserso está composta por traballadores sociais de toda Galiza e o noso obxectivo é a defensa da profesionalidade das administracións públicas, concretamente no eido dos servizos sociais. Os servizos sociais, como todos sabemos, é un tema transversal que abrange a todas as situacións da vida na que nos podemos atopar, incluída a sanidade. Consentir que continúe unha política de recortes, que continúe unha política que vai en contra da liberdade e da dignidade das persoas, simplemente é acabar en canto á sociedade que nos queremos construir e que nos queremos ter. Non podemos permitir que a sanidade sea un recorte máis. A sanidade é a vida das persoas. A sanidade é o que nos sostén. Ten que ser pública e gratuita, que ademais nós pagamos por ela. O contrario indica que vamos ter dous tipos de sanidade, unha privada para que poden pagala e outra de beneficencia, e voltaremos á beneficencia do siglo XXI, que é un concepto que os pido a todas e todos que vos pensedes, porque é moi importante, e a beneficencia xa existiu, non podemos permitir voltar a ela, e iso é a nosa aportación, podedes contar con nós para o que necesitedes.